O Museo Valle Inclán será a sede destas xornadas que comezarán este venres con conferencias da bióloga Carmela Baliño e a doutora en física Ana Jesús López Díaz sobre a aplicación da ciencia a diversos proxectos. Vamos a ter a mulleres de unha experiencia profesional moi recoñecida e vannos a falar, unha delas vai falar da ciencia aplicada a un proxecto empresarial, outra da conservación do patrimonio a través do láser. O sábado intervirán Rosa Mosquera, doutora en Ciencias Biolóxicas, e Raquel Barbosa, médica especialista en Medicina Preventiva, que abordarán os sistemas agroforestais na loita contra os incendios ou a incidencia do gas radón en Galicia. Un tema é o radon, sobre todo porque é un gas que afecta actualmente, pois como todos sabemos, aos lugares onde vivimos, neste caso concreto, pois a comarca da Barbanza. Creemos que é importante falar de como este gas afecta a vida e a saúde das persoas e eleximos unha muller para que nos veña falar dun tema que está de tanta actualidade e que tanto nos afecta. Trátase de Raquel Barbosa Lorenzo. Por outro lado, outro tema importantísimo son a prevención de incendios. Con esta terceira edición, o Goberno da Pobra consolida o seu compromiso coa posta en valor do papel das mulleres en todos os eidos.